Benvidos e benvidas ao programa As entrevistas de cuarto A. Hoxe comezamos os alumnos e as alumnas de cuarto A un programa de entrevistas. Como é a nosa primeira entrevista, decidimos entrevistar a nosa profe Bea Sallanes. A continuación, os meus compañeros pasarán a facer as preguntas. Canto tempo levas traballando? Pois, a ver, aproximadamente debo de levar traballando cerca de 20 anos, máis ou menos, unha aproximación, porque ahora mesmo non o sei, pero sobre 20 anos, máis ou menos. Canto tempo levas no noso cole? Pois aquí no Cole de Barro este é o meu sexto curso, o sexto ano que estou aquí con vos. Como conseguiches o teu traballo? Pois mira, o traballo de profe, como todas as profes que traballamos aquí neste cole, pois temos que facer unha oposición. Pero antes deso, pois estudiamos a carreira de magisterio, e cando rematamos, pois temos que estudiar moito, e vamos a un tribunal que nos fan preguntas, fannos un examen moi duro, e entonces aí, se aprobas esa oposición, pois xa che dan unha plaza de profe. E iso foi como fixen eu. Por que elegiches este traballo? Pois o de profe sempre me gustou. Cando era pequena xogaba a ser profe, como seguramente que xogades vos a ser profe, sempre me gustou. Pero despois, cando estaba no instituto, tamén me gustaba ser enxeñeira, e tuve aí as miñas dúbidas. Pero, bueno, finalmente estudiei magisterio, que era o que a mí realmente máis me gustaba. En cantos coles estiveches? Pois creo que estiven, debín de estar en 7 ou 8 coles traballando, antes de estar aquí nesta. Que materias estaba? Pois mira, o primeiro cole no que empecé traballando, bueno, era un instituto, non era un cole, estaba no Concello de Lalín. Despois estuve en Ribaduña, en Santiago, en Ourense, estuve en Portas e despois vim para aquí, para o Morrigal. Tes algunha outra función no cole? Pois mira, desde que cheguei ao cole, pois fui coordinadora de nivel, de ciclo, non? E agora este curso, pois son a coordinadora da formación dos profes. Antes o levaba a teacher, Mari Carmen, e este ano pois o levo eu. Xa sabedes que os profes sempre estamos estudiando, mirando cousas. Bueno, e este ano pois levo eu esa coordinación dos cursos dos profes, da formación. Gustache o teu traballo? Pois sí que me gusta, a verdad que sí, disfruto moito dando clases, estando con vos, que vexo que aprendedes, cousas novas, sí que me gusta moito, disfruto moito, a verdad. Grazas, profe, por acompañarnos nesta primeira entrevista. Esperamos que vos guste. Ata outra.